20 anos, vos cantos contades. Este outro ano perdido na cidade, perdido eu. O ano foi de utilidade, se foron 12 meses de hostias coa realidade. Estudos, birras, básquet e gravacións. Saquei un disco que me encheu de ilusión e souben que triunfei neste rollo. O ver o meu pai ouvirme con vaguas nos ollos. Se iso que estaba coa familia dividida, choros en reencontros que compensan despedidas. Ansiedade no hospital, todo estaba mal, pero estaba Estela para darlle calma a miña vida. 8000 metros sobre o chan, máis que Mario Casas. Fogar a 5000 kilómetros de casa, facendo tonto, modo internacional, perdéndonos por Toronto, a ver que pasa. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world and the 7 seas. Everybody's looking for something. Caindo o vacío, non quixen ser rescatado. Chegou un punto de verme superado. Pensei rendirme, parecía demasiado, pero por meus pais que o daría logrado. Deixando o Ordea limpeza cada día máis, tirando de Peter Xoves con Javi e Brais. Gústame o novo, pero nunca deixo vello. Por eso cada fin de discuto co meu irmán, falando con xente, cousas da vida, recordando os que se foron para que todo siga. Con este xa van 5 anos, pero non morre quen se vai, tan só morre quen se olvida. E que quen se olvida, a vida é vida e non hai botón de reiniciar partida. E que quen se olvida, a vida é vida, non hai botón de reiniciar partida. Sweet